Un bo método para resolver problemas de cálculo de probabilidades é facer tábuas de continxencia. Cando usamos este método? Cando dunha poboación temos varias características e temos datos sobre a cantidade da poboación que ten cada unha desas características. Vai haber xente que teña unha característica, xente que teña outra, xente que estea en común, que teña as dúas e xente que non teña ningunha das dúas. Ben, cando nun problema nos aparece, nos damos conta de que nos están describindo poboacións que teñen varias características, sempre podo facer unha tábua de continxencia. Isto moitas veces resólveme o problema, outras non, pero bueno, vamos a aprender este método. Por exemplo, dos problemas que temos aquí que se poderían resolver por tábuas de continxencia, pois vamos resolver este, o 17. Un estudio sociolóxico afirma que 3 de cada 10 persoas, o sea, un 30%, non? É unha maneira de decirlo, a veces falan porcentaxes, outras desta outra maneira. Un estudio sociolóxico afirma que un 30% das persoas dunha determinada poboación son obesas. Aí está unha característica, ser obeso. Das cales o 60% siguen unha dieta. Outra característica, seguir unha dieta. Vai haber xente nesta población obesa e non obesa, que siga a dieta e que non siga a dieta. E despois vai haber xente en común obesa que siga a dieta, xente obesa que non siga a dieta, etc. Non todas as posibilidades. Eso é o que eu escribiría na tábua de continxencia. Ben, se nos fixamos no enunciado, xa poderíamos facer a tábua. Hai persoas obesas e non obesas que siguen dieta e que non siguen dieta. Vou facer a tábua e despois, lendo o enunciado, vou encher a tábua, de acordo? Entonces, sempre na tábua debo de colocar en vertical características que dean o 100% da poboación. En horizontal tamén, características que dean o 100% da poboación. Neste caso, se unha característica é obesa e quero chegar ao 100% da poboación, a outra ten que ser non obesa. Desta maneira, entre os obesos e os non obesos, teño o 100% da poboación. Na outro sentido, teño que poñer outra característica que tamén chega ao 100% da poboación, que vai a ser seguir dieta ou non seguir dieta. Isto tamén completa, evidentemente, o 100% da poboación. E entón agora aquí colocaría os obesos con dieta, aquí os obesos sen dieta, aquí os non obesos con dieta e aquí os non obesos sen dieta. E aquí, ao final de todo, coloco os que teñen dieta, os que non teñen dieta, aquí ao final de todo coloco os obesos e os non obesos. E aquí o 100% da poboación. Esta é a tábua de continxencia. Con esta tábua e agora cos datos que vou lendo cando leo o enunciado, vemos que podo encher certos datos e complementar os que me faltan. Vamos aló. 3 de cada 10 persoas son obesas. Da poboación, o sea, o 30% da poboación é obesa. Onde poño ese 30? Aquí, porque é a totalidade dos obesos, vale? O 30% da poboación é obesa. Dos cales, o 60% siguen unha dieta. Ollo, é o 60% da poboación o que sigue a dieta? Non, isto é moi importante, hai que saber ler ben o enunciado. Dinme que é o 60% das persoas obesas son as que siguen dieta, de acordo? Non o 60% da poboación, non tería sentido que o 60% siga a dieta sendo obesas e só hai 30% obesos. Entón, o 60% dos obesos, o sea, o 60% do 30%. 60% do 30%, pois hai que facer 60 por 30 entre 100, o sea, o 18%. Vale? Entón, o 30% son obesos, deste 30%, o 60% deste 30%, que son 18, siguen unha dieta, este é o dato que me dan, e por outra parte, o 63% da poboación non é obesa e non sigue unha dieta. Donde están os que non son obesos e non siguen unha dieta? Aquí. E dime que isto é o 63% da poboación, o 63% total. Por lo tanto, coloco o número tal cual. Fixadevos, 63% total, 30% total, pero aquí non era 60% total, era 60% dos que son obesos. Por lo tanto, 18 para poñer aí. Ben, só con estes datos, agora vou cambiar de cor, porque agora só con estes datos eu teño a miña tábua, xa podo completar a tábua. Só teño que saber que, evidentemente, se o 30 son obesas e 18 siguen dieta, cantos me quedan que non siguen dieta? A diferencia, ou sexa, 12. Se 12
non siguen dieta e son obesas, e 63 non siguen dieta e non son obesas, aquí vai a estar a suma, 75, vale? Agora, se 30 son obesas, aquí teñen que ser 70, porque isto tamén ten que sumar 100. Isto ten que sumar 75. E agora, como completo este número? Bueno, pois dos 63 suman 70, quedanme 7 para aquí, de acordo? 7, 63 son 70. E por último, 18 e 7, 25. Polo tanto, xa enchín a miña táboa. Fixadevos que ao final completo, que fixen todo ben, porque 25 e 75 dan 100. Polo tanto, xa teño a miña táboa. Ben, esta é a primeira parte de resolver un problema por táboas de continxencia, ter a táboa ben chea, a partir dos datos que me dan. E despois, son quen de resolver calquera pregunta. Vai haber tres tipos de preguntas nas táboas de continxencia. Preguntas directas. Preguntas directas sobre algún número que aparece aquí. A ver se o caso. Que porcentaxe da poboación segue unha dieta? Sería unha pregunta directa deste estilo. Que porcentaxe da poboación sigue unha dieta? Ben, pois cantos nos salen? Son estes 25 os que seguen unha dieta, leo aquí, vale? Entre os obesos e os non obesos, os que siguen unha dieta son o 25% da poboación. O sea que a resposta ao apartado A, que porcentaxe da poboación sigue unha dieta? 25%. Se me preguntaran ao coller unha persoa ao chou cal é a probabilidade de que siga unha dieta, se sería unha probabilidade de dieta que sería o mesmo, pero un número entre 0 e 1. 0,25, vale? Darse en tanto por unha probabilidade. A probabilidade de dieta é 0,25 ou un 25% da poboación sigue dieta. Vale, preguntas directas. Despois, preguntas con probabilidade condicionada. Preguntas condicionadas, pode haber, vale? Preguntas condicionadas. Vale. Exemplo de pregunta condicionada. Se unha persoa elexida ao chou sigue unha dieta, cal é a probabilidade de que sexa obesa? Se sei que sigue unha dieta, cal é a probabilidade de ser obesa? Vale, se é unha probabilidade condicionada, o que sei é que sigo unha dieta e me preguntan a probabilidade de obesa. Isto vimos en clase que se escribe así, probabilidade de obesa sabendo que dieta. Vale, sabendo que dieta, cal é a probabilidade de obesa? Vale, pois sabemos que isto é a probabilidade de obesa e dieta dividido entre a probabilidade de dieta. Onde están os que son obesos e siguen unha dieta? Son estes 18. Bueno, a probabilidade sería 18 de 100. E cal é a probabilidade de dieta? A probabilidade de dieta é 25 de 100. Ben, os 100 vanse e quédame que isto é 18 de 25. Realmente, se eu non uso a fórmula, isto é moi fácil de entendelo, porque se sei que sigue unha dieta, cal é a probabilidade de ser obesa? Se sei que sigue unha dieta, estou falando deste 25% da poboación. E se sei, estos pasarían a ser os casos posibles, o 25%. E deses cales son obesos? O 18 de 25. Por lo tanto, ao final, fixadevos, dá, evidentemente, o que xa podería entender sen empregar a fórmula. Sabendo que sigue unha dieta, estou nestes 25, a probabilidade de ser obeso é 18 de 25. Ben, esta sería a resposta, 18 de 25. E despois hai outro tipo de preguntas que tamén se vos pode facer, que é sobre a independencia. A famosa pregunta de independencia de sucesos que tedes que saber resolver empregando a definición de independencia de sucesos. Pregunta da independencia. Vale, as preguntas de independencia pois sería, por exemplo, si son independentes os sucesos ser obeso e seguir dieta? Bueno, pois esa pregunta, si son independentes ser obeso, que lle estou chamando O, e seguir dieta, que lle estou chamando D, pois serán independentes ser obeso e seguir dieta se se cumple a definición de independencia. A pregunta é a probabilidade de obeso sabendo que dieta igual a probabilidade de obeso sin ter ninguna información sobre a dieta? Esta é a independencia de sucesos. Vale, teño que ver se cumple esa igualdade. Cal é a probabilidade de ser obeso? A probabilidade de ser obeso, vexo na táboa, cantos obesos hai? O 30% da poboación. Por lo tanto, a probabilidade de ser obeso é 0,3.
Falando en probabilidades, se falara tanto por centos, pois poñería 30%. E cal é a probabilidade de ser obeso sabendo que sigo dieta? A probabilidade de ser obeso sabendo que sigo dieta é 18 de 25. 18 de 25. 18 de 25 non dá 0,3, dá moitísimo máis. Collo a miña calculadora, descubro que 18 de 25 dá exactamente 0,72 e, polo tanto, isto é distinto, de acordo? Respondo, non son independentes. Por suposto que non son independentes. Isto tamén, aplicando a lógica, evidentemente, se me dicen de alguén que sigue unha dieta, é moito máis probable que sexa obeso que se non me dicen que sigue unha dieta. Simplemente me dicen unha persona calquera será obesa. Eso é só o 30%. Pero se me dicen que sigue dieta, a probabilidade de que sea obesa é dun 72%, como vedes, vale? Pero, bueno, debedes de ser capaces de ser persoas rigurosas e explicar, usando a definición de independencia de sucesos, que non se verifica a definición de independencia e, polo tanto, non son independentes, de acordo? Bueno, pois iso era o que vos quería contar.